Subidos a Clásicos, como a este Jaguar, 25 persoas de España, Portugal e Bélxica percorrerán o patrimonio turístico da nosa provincia, faránno como participantes da sexta edición do Rally Terras do Incio, que tras chegar de Ibiza pon agora o acelerador pola nosa terra do 4 o 8 de xullo co apoio provincial aló donde vayan seguro que van a levar un excelente recordo da nosa provincia da nosa provincia en canto a paisaxe pero tamén non nos esquezamos en canto sobre todo a súa xentes que somos unha provincia acolledora, somos unha provincia que aló a xente que nos visite sempre leva un bon recordo de nós e sobre todo tamén da nosa gastronomía. Son algunhas piezas que la gente cuida muchísimo, non? Vienen dos Ferraris, un Aston Martin, un Maserati Vignale, algún Porsche de competición importante e bueno, unha gama de coches bastante completa. Coches de museo que en poucas ocasións tivemos a sorte de contemplar. Os lucenses poderán facelo vindeiro xoves 5 de xullo nesta mesma praza de San Marcos, cando os participantes do rally chegados de Astorga aparquen aquí as súas xoias do motor. Se expondrán os coches o día 5 desde a 1h30 hasta as 6h da tarde aproximadamente, mientras a xente, pues, todos os participantes, podrán disfrutar da belleza de Lugo, a muralla e sú súa gastronomía. Da capital continuarán o percorrido polo Incio con paradas en ruta para coñecer a nosa paisaxe o noso patrimonio e a nosa gastronomía. Nos esperaremos allí en el pantano de Vila Souto, en la ermida rural, e já al día seguinte haremos outro recorrido e chegaremos hasta a costa lucense, hasta Ribadeo, onde nos incorporaremos á de dos indianos. Permite aos indianos eh coñecer estes clásicos do motor e por outro lado é un gran unha gran un gran potencia do turismo do Incio porque se coñece o Incio máis aló das nosas fronteiras coñécese en toda a provincia de Lugo en Terras Maragatas, agora tamén en Oviedo, en Ibiza De Ribadeo, última parada na provincia terán que rematar os seus cadernos de viaxe xa por Terras Astures Cinco días de rally un máis que noutras edicións ao que de novo Lugo súbese para poñer a primeira e ofrecer unha imaxe turística diferente Danosa Terra.